Xa comprobamos como un grupo de persoas maravillosas daban a cara por un seareiro do Celta discriminado por un camareiro intolerante do equipo rival. Agora, queremos descubrir como actuaría nesta mesma situación o artista ferrolán Daniel Ríos. Dani chega ao bar e saúda unha amiga que hoxe fai de gancho. Cerca deles, o mozo seareiro do Celta quita o abrigo deixando ver a camiseta. Dende a barra, o falso camareiro fai un xesto de desagrado e comeza a queixarse da indumentaria do afeccionado. Oh, pero que asco, pero que puto asco. A ver, guapito de cara, quítame esa mierda. Quita esa mierda para estar aquí sentado. Que ves disfrazado? Dime que ves disfrazado, que non eres do equipo portugués. Daniel decátase das malas formas do camareiro dende o primeiro momento. A ver a cara. Perdón, o sea, unha viña de ver o Celta que dei aquí con... Ai, viñas de ver o Celta. Eres do Celta, daquela. Vivo aquí, pero son do Celta. Que vives aquí e eres do Celta. Sí, porque... Eres máis parvo do que eu creía. Non lle he quitado yo, Sí. Daniel está incómodo e trata de disimular falando coa súa amiga. No, que parece que estamos escuchando la conversación. Hombre, es que no es normal esto. ¿Pero qué es? ¿Porque es del Celta? Ten cara de incredulidade absoluta. Se queres que te poña algo, tapa a camiseta. Pero por que teño que tapala? Ese é fácil, porque non quero vela aquí. En este local non entra nadie con camiseta do Celta. Mira, está mirando para dentro. Porque ti non pode ser real. Mira, perdona, Mira, perdón. no sé si se pedín o hielo para infusión. Ai, non, creo que Pues quería con hielo, vale, por favor. Vale, Gracias, mi amable. Daniel intenta manter ocupado ao camareiro para que deixe o mozo tranquilo. Vai falar con él, un pouco rapaz. Que ton? É colega teu? Que va, se non coñezo de nada. O camareiro volve á escena e tensa un pouco máis a situación. Que? Podes traerme un café con leite, por favor? Tápate eso. Voche dar tempo. Vas a aprender onde estás, nun templo. Temos aí o templo. Se eres da Coruña, ven. Ai, vai falar. Perdona, un momentinho. É que me falta infusión ahora. Mándalo para dentro. Ti agradecíacho. Si me podes traer ti agradecíacho. Ah, xa está aquí. Vale. Queres sacar de aí por todos los medios. Si quiere cortar la conversa. Es como si yo... Mira, A mí también me está temblando la mano y el corazón. mira, no conoces de nada, en serio. No. Es el camarero. ¿Qué es el camarero, tío? José, de esto me voy. Veño de ver o Celta, pero non sabía que non se podía entrar ca camiseta do Celta. ¿Y cómo no se Como te diga, le canto yo el himno del Celta, no te preocupes. É maravilloso. O camareiro regresa e non dá tregua ao seareiro do Celta. Atreverase Daniel a dicir algo. Non quedamos aquí, vas quitar o trapo ou tapalo. Pero, por que teño que quitalo? Porque esta é a miña casa, e na miña casa entrase como a xente. Daniel non pode máis e salta. Perdona, é que podo falar contigo? Ven aquí un momento, si podes. Ven aquí un momento, Guille. Non sei, perdona que me disculpe, pero meus abuelos xa tiñan un negocio. Meus pais tamén hostelería. E eu criei-me dende pequena, non? Eu creo que deberías de pensar que estás a facer. Porque se dis que estás na tua casa e estás a falar ese rapaz desa maneira, maneiras de falar. Perdona que estou moi nervioso, non sei nin decir, porque me parece indignante o que estou vivindo. Eu creo que é mellor que vais atrás, que penses ou afora ou onde queiras e que pidas disculpas a ese rapaz. Non ten culpa ninguna do que está. Porque cada un viste da maneira que quere e, sobre todo, que cada un é do que quere. Seña o equipo de esfurro. Eu creo que se ti vives deste negocio, creo que te estás equivocando. Porque a xente, dicía a miña abuela Carmen, que tuvo 60 anos o negocio, dicía, a xente que ven ao negocio de un, ven a traerte os cartos a casa. E eu creo que merece todos os respetos que hai neste mundo. Creo que ese rapaz non fixo nada para facer así. E eu che digo, ou tomas, recapacitas, vas a pensar, medítalo ou tal, ou se non me marcho daqui. Porque me parece indignante o trato que está tendo ese rapaz. Dani teno claro. Ou pide perdón ao afeccionado do Celta ou marcha dai. Así que eu Por cho digo de esa camiseta, corazón. mi madre. É que estou moi nervioso e estou que non sei nin como levarse nin como... Eu creo que é mellor que recapacites, que penses e que lle pidas disculpas a él e creo que tamén a nós, porque eu estou pasando un momento malo e a miña amiga tamén. Moi grande. O camareiro tensa máis a situación, culpando ao afeccionado do Celta da discusión.
Ves o que estás provocando? O que provoca Ai, por favor. non é unha camiseita. O que provoca é a mala educación que solen ter as persoas como a ti neste caso, ante esta actitude. Eu creo que se che molesta, pois o que tens que facer non é irte nin el, nin irnos nós. Eu creo que deberías de irte ti e deixarnos a todos tranquilos. Sinto moito, de verdad, que este pasando este trago. Pero ten que entender, o sea, que non... Non entendo nada, mire. Como non? Non vou a falar máis, porque Pobriños, estou es que con está- Mar, estou con Iciar e non vou a perder máis tempo. Eu creo que che dixen perfectamente o que tiñas que fazer, vai no pensar, recapacita e pide disculpas. Non vou perder máis ni un segundo por unha cousa, porque non merece a pena. Pero o que dicir é que xa a túa actitude e a túa maneira de obrar xa fará por ti, non vou falar máis. Dani non ten nada máis que dicir. O falso camareiro pídelles perdón, pero non pensa desculparse co actor. E se senten ofendidos, sí que teño que pedir disculpas, por suposto que sí. Non, por tens que supuesto. pedir disculpas a A él. él, claro. Eu estou disposto a pedirlle disculpas, pero cando tapa a camiseta. Sinto moito, de verdade. Mira, no, lo que sentimos nosotros, ¿sabes qué? Lo que sentimos nosotros es que existan personas con esa actitud. Como a ti, que existen personas. Primeiro, pide disculpas a él, déixanos tranquilos falar que levamos moito tempo sin vernos, e sí que che digo unha cousa, creo que tes que pensar en si queres seguir sendo traballando na hostelería e ser camarero, porque creo que non vas polo bo camiño, eh? O único problema que sempre Disculpas, cando non te entra... preocupes, non te preocupes. Entendemos que podes chegar a estar estresado, pero pide disculpas e xa está. Porque sabes que pasa? Hoxe é unha camiseta do Celta, pero que mañá pode ser por unha cresta, mañá pode ser porque estar dándose un bico con unha persona, pode ser a xente que é intolerante por calquer cousa. Calquer excusa lle sirve para poder ser intolerante. Dani demostrou que é maravilloso, pero o que fai a continuación saca un sorriso a todo o equipo. Disculpa polo... Si te insultei, se faltei o respeto. Pero, por favor, pon a cazadora. Vale. Esto, Yo porque nos... Mira, pues estou pensando no himno do Celta, se non me poñía a cantar para axudarte, para sumarme contigo. Ven para aquí, neno, que vamos a cantar el himno del Celta, que lo voy a buscar aquí. Está buscando, está buscando. A ver, está buscando el no. Dani reproduce no seu teléfono o himno do Celta e non contento con iso, miren o que lle di o suposto camareiro. Que por un equipo de fútbol ter que estar montando este, aparte que nos estás facendo pasar mal, que estou super nervioso, por un equipo de fútbol non vale a pena discutir, por Dios, que hoxe gana un, mañá gana outro, como é que dá? Pero que eu non discutía contigo en este caso. Ai, non. Non, nin quero discutir contigo. Pues Eu vamos, vexo- sí que soy de mí. Eres unha persona normal. Eres unha persona normal hasta eso. Hasta eso. Eso sobra. Dani Ríos non é unha persoa normal. Coa súa defensa do mozo fronte ao camareiro intolerante, demostrounos que é maravilloso. E saímos para dicirlo. Porque ti es unha persoa maravillosa. Pero como non sabes o himno do Celta? É que me puxen tan nervioso, porque decía, isto non é normal. Dixécheslle moitas cousas, pero en ningún momento perdiche a educación, o respeto, moi tranquilo, parecías polo menos. Pues estaba con unha vara de min para nada, nerviosísimo, me sentía nervioso, incómodo, porque quería decirle, porque non é normal a situación, pero él, por favor, vaite para fora, vai para outra, vai pensar e tal. Eu quero agradecer a ese rapaz. Oye, podes lle dar unha aperta, non che dá un pouco de mau? Vaya, home, dalle. Tamén é actor. Hostia, pues eres buen actor porque temblabas, E veía que estabas pasando mal e eu pasei un mal pola tua culpa. Que el, se queres, tamén, en son de paz, vale? No, nin son de paz, nin son de guerra, É actor. No. Pois a mí, mira, é como nas películas ou nas series cando hai un personaje que é malo e despois te cae mal hasta cando, pois non lo puedo ver, pois eu de ahora en adiante xa non te puedo ver. Anda, gracias, maravilloso. A ti, Lucía.